en Nacín, aquí en Isar, no número 11. Velaí que estaba a escola da Milagrosa. E bueno, había una rapaciña que viña andando dende a súa aldea que estaba a 2 kilómetros da escola. Aquela nena, bueno, querían lle obrigar, como nos obrigaban a todas, a falar en castellano. E esa nena, si decía unha palabra en castelán, metía 4 en galego. Entón, aquela mestra que tiñamos, que xa digo, non sei decir si era máis mala que fea ou máis fea que mala. Entón tomouna con aquela criatura e facía a poñer diante do encerado, diante de todas nós, para que explicara a lección que nos correspondía ese día. E o ver que aquela nena non sabía falar castelán, ia poñíalle as mans así, e coa regla a nena como eu tiñamos as manciñas cheas de sabañóns, ou sea, as queimaduras do frío, non? Pegáballe con tal saña nos dediños que reventáballe as xagas. E, por suposto, sangraban. Entón, aínda non bastaba con eso, que lle poñía unhas orellas de cartón en forma das orellas de burro. E logo, aínda, metíalle un cartaz nas costas que decía: yo no sé hablar, yo soy una burra. Pasaron os anos e non volvimos a ver a esa rapaza, non a volvín a ver. Lendo a Rosalía, a nosa Rosalía, eu quixen empezar a escribir en galego. Entón, pois escribín un poemiña, eso que decía: por que nacir, meu rapaz? Porque os rapaces da vila dinme que eu non sei falar, burranse de canto eu digo, chamanme pai loco e aldeán. E non é que eu me avergoñe do noso doce falar, nin de ser desta aldeíña que é o máis fermoso lugar. O que me magua, madriña, cando eu lle vou contestar, sae o maestro e me di que deprendeu a falar nesa lingua que para min aínde peor que a dos cans. Cuestioneime e automáticamente veume a imaxe daquela criatura. Si é que esa rapaza tivo que emigrar ou non, si, saía da súa aldea e tratábana como eso, como estranxeira. E non cabe duda que levaba esa dor sin me dar conta dentro de mí.